unhas administracións que a veces van demasiado lentas, que non deberían ir así, nas que a mellor sí que se pide a mellor, pois non sei, unha chega de axudas económicas para poder facer tal obra, e que a mellor esas obras sí que se poden facer, pero que van moi despacio, ese tipo de axudas que a mellor chegan con 2 anos de... Sí, sempre, é dicir, a administración a verdade que é moi lenta e a veces desespera, chega a desesperar. Pero, bueno, temos que ser pacientes e o que sí temos que ser constantes para que non queden no olvido, non? Pero eu creo que con ese tesón e con esa persistencia podemos acadar con grandes obxectivos, como foi o do Instituto. O do Instituto non foi nada fácil, foi moito insistir, moito persistir, pasaron 2 conselleiros, bueno, houve que poñer unha parcela a disposición, houve que facer unha modificación puntual das nosas normas, que, por certo, outro gran reto para o ano que ven ten que ser a aprobación do plan xeral. Temos un plan xeral a punto de aprobar e eu, bueno, pois espero que no primer semestre do ano poida quedar aprobado definitivamente. Creo que é importante tamén para calquer concello, ter un plan xeral. E, bueno, creo que nos quedan moitas cousas por facer, pero tamén creo que coa axuda da Diputación, coa axuda da Xunta e coa axuda do Estado podemos acadalos. Nós estamos facendo un esforzo importante tamén desde o Concello, nos vamos 3 anos sin subir ningún tipo as tasas, creo que estamos axudando de alguma maneira que os veciños non teñan que pagar máis por recibo de agua, por lixo, por coche. Eu creo que iso tamén é importante. Foi un compromiso que adquirimos, que o mantemos e que ademais no 2017 van a pagar igual que no 16 e no 15, e se podemos no 18 van a pagar igual que no 17, no 16 e no 15. Por tanto, temos un concello saneado, un concello con deuda cero, os veciños do Soutomaior non deben nada, digamos, polo concello, e polo tanto creo que levase feito unha xestión, hai que gastar o que se ten e non podemos, nos momentos que corren, temos que axudar a xente, temos que axudar os veciños, pero tamén temos que saber que estamos tratando con cartos públicos e con cartos de todos, e polo tanto temos que ser moi realistas. Outra das cousas que tamén se debatía aí pouquinho nun pleno de Redondela, que foi a construción dun parque canino, que decían que, que como mínimo o parque canino que se tiña que facer en Redondela tiña que ser como mínimo similar ao que había en Soutomaior, é dicir, sodes pioneiros tamén. Sí, pero non o lograron, teño que dicir que nós fixemos o primeiro parque canino da comarca, eu creo, e ademais o mellor parque canino, o mellor, e segue sendo o mellor todavía, quer dicir, eu creo que aí sí que non hai ningún concello que eu coñeza alrededor, nin sequera dos grandes, que fixera un parque canino como o que temos nós, moi bonito, dotado con todo o que ten que ter un parque canino, e no centro prácticamente de Arcade, que eu creo que era unha reivindicación xusta por parte da xente que ten as mascotas, que hai que aproveitar para dicir que as mascotas hai que cuidalas, hai que pasealas, pero as mascotas non saben recoller os seus excrementos, e, por tanto, é importante que cada vez é menos a xente que ten esta deixadez, pero, ainda sigue habendo xente que saca a súa mascota e se olvida de sacar a súa bolsiña. Cada vez é menos xente, pero hai que apelar ao civismo, seguir apelando ao civismo da xente para que iso non suceda nunca. Tamén este ano empezamos con un proxecto importante xunto coa Diputación, do tema da compostaxe. Estamos aí, repartíronse moitos composteiros comunitarios, temos un centro de compostaxe comunitario aí cerca do Peirao, e, estás empezando a xente a concienciar. Non é fácil, é un camiño que non é fácil, non é fácil, porque todo o que sea de concienciación ten uns plazos a medio e largo plazo, pero, sempre que se den pasiños, eu creo que é importante, e os primeiros pasiños xa se deron, e eu espero que eso vaya máis, porque eso supón unha mellora en todos os sentidos, todo o que sea reciclar, todo o que sea
compostar, todo o que sea mellorar o medio ambiente, pois vai ser bo para todos. Eu creo que temos que seguir apostando por esas cousas. Damos un aprobado ao Concello de Sotomayor no ano 2016? Eu creo que sí, eu creo que un aprobado, sí, verdad? Vamos a ver, seguro que se alguén escoitou está pensando, pois olvidastes vos de non sei que, falta non sei canto, seguro. E eu, ademais, bueno, pois eso sucede, non? Pero eu creo que os temas importantes estánse afrontando e vamos a seguir, ademais, afrontándoos no ano que ven. Vamos a seguir coa recuperación do patrimonio que iniciamos este ano de lavadeiros, que a verdade que estaban nun estado lamentable. Este ano recuperáronse 4, para o ano que ven vanse a recuperar outros 4. Vamos seguir con temas de saneamiento, con temas de melloras viais. Este ano creo que se fixeron 2 melloras importantes, que foi a do cruce de Cochón, que era un sitio complicado, no que había problemas. Creo que se fixe unha boa actuación ali, e se fixeron tamén 2 sendeiros aquí na Montesiña, na carretera, na estrada de Soutomaior a Ponte Caldelas. Pois, bueno, te podes subir nunha acera no Peirao e podes chegar aquí hasta o Val Sobral. Podes recorrer máis de 5 km prácticamente sin baixarte dunha acera. Eu creo que iso é importante para a seguridade vial, para que a xente poida ter, que poida camiñar con unha certa seguridade, ademais de ter que levar o chaleco, pero pode, e iso, hai que seguir traballando, hai que seguir profundizando, pero creo que estamos no bo camiño. Que aposta forte ten o Concello, ten Agustín, para o 2017? Pois eu digo, no 2017 hai que culminar o que é o Instituto, temos que aprobar. Eu creo que o plan xeral ten que ser unha realidade no 2017. Eu creo que no primeiro semestre imos seguir apostando por a renovación de parques infantiles, imos seguir coa formación, imos seguir coas actividades todas culturais e deportivas que estamos realizando, porque xa digo, creo que tanto os xóvenes como os nenos temos que dedicarlle unha parte importante. Coa terceira idade facemos tamén algúns cursos, uns deles moi curiosos, no que asistiron este ano eu creo que máis de 200 persoas, que foi o cursos fitosanitarios. Foi subvencionados en gran medida polo Concello, que moita xente lle tiña medo, e ao final, moi aplicados todos, aprobaron, eu creo que casi todos, non? Xa digo, o noso objetivo é mellorar a calidade de vida de todas as veciñas e todos os veciños, non subir as tasas municipales de cara ao ano 2017 e dedicarlle aos servicios sociales, ao Centro de Información á Muller e aos servicios, a biblioteca, fundamentais para as persoas, dedicarlle todo o que poidamos e todo o cariño con que se poidan prestar. Que lle pides a este 2017? O 2017 temos que pedir que a xente recupere o máximo posible o seu traballo. Perdeuse moitos postos de traballo durante estes anos, e eu creo que é fundamental para unha sociedade que a xente poida traballar, verdad? Eu creo que se iso se consigue, en certa medida estáse conseguindo que a xente recupere de novo a ilusión, non? Tamén, porque realmente pasamos uns anos moi duros e moi difíciles, non? Eu creo que iso, salud para todos, que iso está por encima de todo, pero eu creo que o 2017 vai ser un ano tamén importante para Soutomaior, seguramente de boas noticias e de novos plans, e eu creo que a xente ten que seguir estando contenta de vivir aquí no noso concello. Creo que é un concello
pois, no que un pode topar de todo, no que pode convivir, no que podes conocer a moita xente e que ademais pois ten prácticamente todos os servizos e, por tanto, como digo, o noso eslogan que utilizamos tantos anos, Souto Maior, todo o que ti necesitas, non? Pois, Agustín, imagínome que esa carta xa está escrita para os Reis Magos, que o día 5 veñen aquí o... Sí, recibiremos aquí no Concello e logo, pois, pola tarde farán, pois, en Talos Río unha recepción aos rapaces, irán ao centro de maiores e ao centro de día. Bueno, un pouco este ano vamos a ampliar o que era bueno, pois, no multiusos a recepción dos Reis. Este ano vamos a sacar o libre, se o tempo nos axuda, e polo tanto esperamos que sea outro éxito como foi pois, o Samaín ou o San Xoán. Polo tanto, crucemos os dedos, que non chova, e seguro que os rapaces e as rapazas se van a divertir como nunca o Día de Reis. A carta está escrita? Está escrita, mas eu teño moita fe nos Reis Magos e, por tanto... É amistade, imagino, se un alcalde ten que ter amistade cos Reis Magos. Sí, algunha temos, pero ao final les fan o que queren, por lo tanto, en iso consiste bastante máis, e en iso consiste a ilusión dos Reis Magos. O máis importante é que nos traen, pois, moita saúde para todos e que poidamos disfrutar uns cos outros o día a día, que creo que ao final é o que nos levamos. Pois, Agustín, non sei se nos queda algo atrás, non sei se queres tocar algo... É probable que queden cousas atrás, pero bueno, creo que en resumen creo que tocamos moitos temas e que ademais eu creo que é bo que todo o mundo este informado e sepa o que se fai no noso concello, que ao final pois non deixa de ser o concello de todos. Agustín, moitas gracias por todo. 2017 hai que empezar xa como un bo pé, e preparar esa carreira. Estámola preparando xa, e ademais xa non pido sacar mellor, eu o único que pido, como dicía antes, é chegar á meta, e iso vai a ser o... Pasiño. Eu invito ademais a que siga participando máis xente, porque que non teña medo, a xente que non teña medo a quedar mal, a quedar de última, a non chegar. Se non se chega non pasa nada, vens andando, un pouquiño a pé, outro pouquiño andando, verdad? Como no coche de San Fernando, quer dizer que eso non ten problema. Aí nos veremos nesa carreira.